O proxecto A Vila do Mañá volve a Rianxo, a cidade de orixe, cunha nova proposta, a de revalorizar o papel da muller na cidade e urbanismo. Dende o día 11 ata o 14 de xullo desenrolaránse talleres e debates baixo o lema Na Vila do Mañá hai mulleres. Do 11 ao 14 de xullo, Rianxo acolle o evento Na Vila do Mañá hai mulleres, organizado polo Concello e pos arquitectos, co que colaboran a Escola de Arquitectura da Coruña, a Universidade Presbiteriana Mackenzie de Sao Paulo e a Asociación para a Defensa do Patrimonio Cultural Galego. O proxecto iniciouse en Rianxo hai xa varios anos. Dende ali proxectouse a outras vilas e cidades galegas, chegando mesmo a un barrio do Brasil. Nestes anos a programación ia dirixida a nenos e mozos e co fin de achegalos ao urbanismo da vila dunha maneira lúdica e amena. Este ano, ademais, dará cabida á muller. Este taller, no que se desenvolve e presentamos hoxe en Rianxo, esta nova fase da Vila do Mañá, consta de dous elementos. Unha parte que se axusta ao modelo originario de nenos, nenas nun espazo urbano reflexionarán e farán xogos e unha dinámica evidente participativa e de xogo, de disfrute, donde van ver como é esa relación que queren ter con ese espacio e coa vila, pero engadimos este ano eu chamolle unha moi boa oportunidade tamén de incorporar o mundo das mulleres arquitectas, das mulleres que fan urbanismo, das mulleres que deciden no ámbito urbanístico. Haberá unha mesa de traballo dividida en dúas partes, servizos públicos e docencia e investigación, onde van participar arquitectas, urbanistas e persoas que coñecen diferentes experiencias, incluso xa comentará ela do ámbito internacional, neste caso do Brasil, e falaremos de diferentes estamentos ou lugares onde se están desenvolvendo experiencias feitas, pensadas por mulleres. Unha decena de arquitectas daránse cita na vila de Rianxo, visibilizando o papel da muller no urbanismo. Son Elvira Carregado, María Fernández, Paola María Mochales, María Pierres, Teresa Táboas, María Carreiro, Amparo Casares, Ana Gabriela Godiño, Luz Paz e Débora Sánchez. Ademais, aproveitaránse as jornadas para a realización de talleres abertos á veciñanza, nos que se aproveitará para dar forma ao espazo deixado pola antiga farmacia. Vamos traballar o espacio da antigua esquina da antigua farmacia. Queremos construir entre todos un espacio de estar, un espacio efímero, non sei canto durará, non sei canto tempo permanecerá, pero que sea o noso espacio. O espacio da xente de Rianxo construído pola xente de Rianxo. Nesta nova experiencia incorporamos a parte de visibilizar as mulleres, porque ao final o urbanismo acabouse convertindo en algo de homes, en algo económico, en algo que xa vedes como son as nosas cidades, totalmente vendidas, como dito Nucci, vendidas e prostituídas. É desolador cando empezamos un dos talleres e lle pedimos aos nenos que nos conten que é o máis importante da súa cidade, enmarcanos o McDonald's ou enmarcanos o Mercadona. Aquí en Rianxo levamos unha grata sorpresa porque nos foron enmarcar aos señores a Faladoiro. Creo que é necesario que dende pequenos coñezamos a nosa cidade para o día de mañá poder participar nela. Se non os procesos participativos, se eu non coñezo onde vivo, se eu non coñezo onde habito, se eu non coñezo a miña entorna, que vou facer o día de mañá, por moito que me permitas participar? Contarase tamén coa participación da Universidade Mackenzie de Sao Paulo.